Boa tarde a todos e a todas. Pasamos 5 minutos de rigor, sobre todo por respeto a aquelas persoas que chegaste nese tempo e forma. Vamos dar comezo a sesión, a última sesión desta 23ª xornada de Historia Local. En primeiro lugar, quero agradecer a Alfonso, a Cadrado, a Carlos, a Santiago, a Pedro e a Juan a súa presencia aquí e, sobre todo, a súa disposición a colaborar no que son estas xornadas e a deixar testemunho dunha actividade como foi a carpintería de Ribeira, tan ligada ao que é a nosa vida, tan ligada tamén ao que é a súa tradición. E, en segundo lugar, agradecer a presenza de todos vós, non só xa pola presenza hoxe aquí, sino por ternos acompañado ao longo destas xornadas, unhas xornadas que foron das máis exitosas en canto a participación de todas as que levamos celebradas, e que, desde logo, é a vosa presencia a que nos dá folgos para continuar con esta actividade que, da súa modestia, ten contribuído nos últimos 23 anos a recuperar aquilo que é de nós, que non é ni máis ni menos que a nosa historia. En definitiva, con esta charla o que pretendemos é restaurar unha parte da nosa memoria, mesmo do que é a nosa memoria máis propia, aquela que está ligada á tradición mariñeira da nosa vila, e, en todo caso, tamén o que pretendemos con esta palestra é testemunhar o que foi a actividade dos carpinteiros de Ribeira e, sobre todo, iniciar o camiño para que noutro momento e por outras persoas pois se poda levar a cabo unha investigación de fondo sobre esta actividade que tanta tradición ten na nosa vida. Decirvos que a primeira documentación que testemunha a actividade dos carpinteiros de Ribeira en Foz remontase a comezos do século XVI. En 1547, o licenciado Molina, no primeiro libro editado en Mondoñedo, titulado A descripción do reino de Galicia, pois xa daba conta nesa viaxe que este cuenco mindoniense realizaba polo conxunto do noso país, de diferentes localidades, e cando facía referencia a Foz decía onde se hacen navíos bien logrados. En todo caso, esta actividade que xa testemunha Molina no século XVI vai cobrar novos folgos no século XVII, sobre todo ligado ao que é o establecemento en Foz das primeiras bases baleeiras e o que é a construción e creación tanto do Porto de Nois, 1603, como do Porto do Rego de Foz, 1608. Sabedes que un e outro porto foron destinados e centrados sobre todo no que era a pesca baleeira, unha actividade controlada, por un lado, polo que era o bispo de Mondoñedo, por outro lado, por sectores da fidalguía local, neste caso os Moscoso, os antecesores dos condes de Fontao, e por outro lado, sobre todo, polos vascos, que digamos que eran quen puxeron a tecnoloxía e quen deron os primeiros patróns daquela actividade. Solao, do que é a pesca da balea, tamén en Pazouro bota a andar outro importante centro de construcción naval, os asteleiros de San Andrés, ligados tamén á familia Moscoso, e, de feito, dese asteleiro aínda quedan hoxe material e restos no que é o Pazo de Fontao. Pero, se queremos falar do que é a pesca, a actividade da construcción naval, do que é a carpintería de Ribeira, desde logo que temos que centrarnos no século XX, o período da súa máxima eclosión. Xa a altura do ano XVI, do ano XVII, temos documentado e temos asteleiros funcionando na Espiñeira. Neste caso era un asteleiro vinculado tamén a outra familia, moi vinculada, claro, moi ligada a día de hoxe a Foz, o que eran os antecesores, os ascendentes, os que logo foron os propietarios do Barlar, a familia Barreitos, e xa tamén nesa época temos que situar, digamos, o que é o gran pioneiro e a gran referencia da carpintería de Ribeira na localidade, como é Juan María Nécega, ligado ao cal, pois, tamén van a aparecer posteriormente xa asteleiros
dirixidos por xente que traballou con ele. Pensade na década dos 50, o hosteleiro de Santiago, o hosteleiro de Beltrán, o hosteleiro de David, o hosteleiro dos Morenos mesmo, o de Juan María, xa rexido por Suso, polo pai de Juan, que nos acompaña hoxe. Non me remato e vou dar a palabra aos que son os protagonistas deste acto, que son as persoas que me acompañan. O esquema desta mesa redonda consiste en que cada un deles vai facer unha intervención dun máximo de 7 ou 8 minutos. No caso de que se excedan, serán debidamente cortados por min, e posteriormente abriremos logo xa unha segunda quenda na que tanto eles, aquelas cuestións que queden no tinteiro, que estuverán en coñecimento de vos, e sobre todo tamén unha segunda quenda no que queremos que vos participedes, que fagades preguntas, porque creo que iso é o que pode ser máis interés. A charla vai seguir unha secuencia cronolóxica, polo tanto, deixo-vos co primeiro dos relatores, que é Santiago Fernández Mariño, Santiago da Puebla, que foi a persoa que iniciou, que xa comezou a traballar no ano 42, en 1942, no que é a construcción naval da nosa vida. Deixo-vos con Santiago, amigos, un aplauso para ele. Buenas tardes, señores e señoras. Eu son Santiago Pérez Marín, Santiago da Puebla. Eu empecé a traballar aos 13 anos. Pero, como meu pai había morto abogado, miña nai non me deixaba oír falar de barcos na casa. Pero a miña afición era os barcos. Aos 13 anos tuve que poñer a traballar. Éramos 6 hermanos. A miña nai sola despois da guerra. Para criarnos e para sacarnos a guerra. Fui para Madrid. De Madrid vim para aquí con 14 anos e medio, ou sei que digo. Para fora vim aos 15 anos. Fui para o taller de Francisco, porque mi mamá seguía a real, que non quería que fora ao mar, nem que fora... que non falara nada de barcos na casa. Embarquei-me con meu tío ao final, porque me fui do taller de Francisco, que non me pagaba nada. E preguntei un día, sabes isto, usted canto me deu? E dije, por qué? Non, dije, canto gano? Por qué? Non sei, non dá nada, ganas 2,50. Mas era para saber o que me deixa. Nunca me deram nada, levava 6 meses. Era un chico. Entonces eu cheguei a casa e dixo ao meu tío o que había. E dixo que vou buscar a traballo, porque non fora a pensar que eu estaba aquí comendo vaso para pobre, porque non entregaba nada na casa, porque non ganaba nada. Dixo que vou buscar, e despois non hai talleres por aquí, non hai, agora tal, que sei eu, e dice, pois vente comigo para o mar. E foi un fogonero con ele. Foi 3 meses. Os 3 meses fomos dar patente á fonte. Trouxeron os toxos para queimar nele, e eu dixo ao meu tío, mire, aquí estamos todos estorbándonos uns aos outros. Eu vou coller, dicindo ao señor este que me tira esta ferramenta, vou estar nas portas do puente, dos camarotes, e todo por aí tirado, e vou tratar de dar un paso. Que aí estamos todos estorbando. E dixo, bueno, parece ben. Pero o outro, o Juan, que de tonto non tiña un pelo, era o home máis listo do mundo. Díxome, non cagas, son de marido. Pero tú non eres brasileiro, non? Tu és carpinteiro. Cando veu coller as ferramentas, se deu cuenta que era carpinteiro. Como vas ao mar? Mira, algo hai que facer. Por que non te quedas aquí? Eu quedo-me, pero digo-lhe ao meu tío. Eu, pensando,
que non vai a pasar como o outro, que lle vai a dicir ao meu tío dentro de 15 días que me quero cambiar. Iso non me vai a creer. E fui. Empezou-me para casa 6-5 anos. Fui para a casa por baixo. Porque eu não ia ver. Fui cumprir, non, vimos cumprir aquí, cando tiña 17 anos e pico, iba para cumprir os 18, porque foi en julio, cumprióse en julio, mandoume para Bermeo, que non tiña a quen mandar, éramos 10 ou 12 traballando, e non tiña ningún homem que lle rendira confianza. E mandoume a min con 17 anos para Bermeo a montar o barco, que non iba máis nada, que é o casco, e iso, había que fazer camarotes, puente, barrandillas, calzos da máquina, calzos da caldeira, porque eran de babalos. E o 15 de julio, salimos daqui o día 1. O 15 de julio estábamos en Burela para salir o barco para o mar, arranchado de todo. Eu levantaba ás 6 da mañá e salía do barco ás 10 da noite. Non me deu certo. Deu-nos o verbo acordado. Pero de propina non me deu nada, por as horas que había trabalhado. Pero bueno, eu moi feliz de poder-lhe ajudar ao maestro, que para mí foi meu pai. E seguim traballando aí, e aos 20 anos andaba atrás de mim para que me pusiera a cargo do taller. Porque eu iba a xente para a casa e eu cuidaba-me traballando ali con ele. Hasta as 10 da noite, hasta que sería. E dicía, para onde vou ir, pois quedo aquí. Aos 21 ou así, dixo-me, eu dava-me ataques epilépticos. E se lle daba de día, superaba. Pero se lle daba de noite, dominaba porque lle daban a mellor 2 ou 3 veces seguidas, e iso era moi fuerte. E igual en toda a semana non podía ir traballar. E eu dicía, Suso, hai que tomar cartas. E unín a xente, empecé con unha, con outro, isto non ten nada que mandar, nos funciones como a nos outros. Bueno, facendo que nos dea a gana. Se queredes traballar, traballades, se non queredes traballar, non traballedes. Aquí hai que facer isto. Pero iso non deixaba facendo sin par, pero estou agora estou moi bonito. Fixéramos as cuadernas todas un grupo de medio hasta a popa, en 8 días. E facíamos unha diaria. O señor Juan reventábase o pobre a traballar. Pero era o home máis inteligente que había no mundo, que sabía de todo. Pero reventábase a traballar, non lle daba traballo á xente. Outros, hai que dicir as cousas. Reventábase a traballar. E aí venho perguntar, que vou facer? Que non for non vai tomar no braço. Ou cousas assim. E eu reventado ali a trabalhar. Despois volvou-me a mandar a Bermeo outra vez, no outro barco. Aquele levou-nos máis tempo porque levaba máis traballo ainda iba sin acabar o curso. Aqueles estiveron 2 meses ali. E vim, como que cambiar o taller para Malates. Fomos meu irmão emergente, botáramos os fundos aquí a unha chata que había que andábamos cos bloques de muelle, botáramos os fundos e coa madeira que sacamos dali, armamos un taller lá en Malates, entre o meu irmão emergente. E fomos para ali, xudándole un pude, pero eu vivín para iso, nacín para iso. Eu nunca cansado vivín de traballar. Nunca cheguei cansado á casa. E odiaba os domingos. Porque eu vivía o estar ali nos barcos, a fazer nos barcos,
para mí era a satisfacción máis grande que me fui cantar. Teño que dicir que anduve tamén algo prestado polo señor Juan, cando non tiña traballo, con Graciano. Non sei se ustedes o conocen, eu conocí, mas con Abel, eran dous hermanos que estaban ali ao lado da miña casa. Eu xa tiña o taller ali, e quedei unha temporada ali, pero xa se dá de facer moi barcos. Eu dixen ao señor Juan, a usted se lhe fa falta mañá, chamame hoxe, eu mañá estou aquí. Que se vou con esas condicións. Despois fui fazer a carpintería das casas baratas. Botaron fora o que estaba ali no taller, chamou que Zubizia Recta, entón sortei, non? Díxome que terminara o que había ali empezado para facer un presupuesto do que daba para fazer, botar a pliego a precios que iba a mandar a talleres, solicitar o que quería que fuera para ali. Eu teño pliego, eu dixome, está moi caro isto, o seu máis barato non pode fazer. Como se dixera, o chapuza non quero te dar o que desas chapuzas. E dice, bueno, resolveremos. Cando me chamou, os 8 días, como se estaba no baile, no Bahía, chamou-me que vivía ali. Bueno, a ver, vamos a firmar o contrato. E vin que o que eu levaba barato puxo o máis caro que tiña que me mandaron os outros. O que tiña caro, logo que dicía que tiña caro, deixou non me gustaba, e o que tiña o barato puxo-mo o preço que poñían os outros, que me deixou todo superior ao que eu quería que me quedara. O traballo era para facer claramente. En 8 meses estaba todo isto. Con unha restricción eléctrica, tiña que traballar de noite para preparar madeira para que o outro día tuveran os empleados onde traballar, as varas, ventanas, portas, escaleiras, pisos, todo, facíalle de todo. Despois foi moi pagueles. Bueno. Quedamos en Avilés, quedamos en Avilés e pasamos a Pedro, que traballou con Santiago. Santiago que foi a miña vida. Santiago logo cando acabe na primeiro turno e xa prometeu que acompañamos a directora de con él, seguimos con él e ahora deixamos con Pedro Fraga, Pedro de Aurelia, e tamén un aplauso para él. Pois eu chamo-me Pedro de Aurelia, conozco todo o mundo por ese nome. Empecé con Santiago, salía do colegio, aos 13 anos tamén, cando andábamos as vacacións, iba para o taller, que me criei nas cuadernas dos barcos. Do taller de Santiago, cando parei do colegio, empecé con David, a facer os recados, o que se fai de pinche. E daí traballamos sempre como un cabrón. Alternaba con Santiago e con eu, pero as circunstancias non había moito traballo, non se ganaba moito, como dice Santiago, non se ganaba nada. Tuve que ir para o mar. E alternaba o mar coa carpintería de Ribeira. Cando traballábamos a anchoa, era bonito, e 6 meses parados, e iba para o taller. E actuve nos 5 astilleros que hai en Foz. Iba 5 meses ou 6 meses para o mar, e 5 ou 6 meses nos astilleros. Estuve con Négida, con Bertrán, con Santiago e con David. E iso é, máis ou menos, o que teño que contar.
Non teño outra cosa que contar máis que eso. Bueno, vai falar vai vos falar ahora Carlos Villarino, traballou tamén moitos anos na carpintería de Ribeira e foi encargado tamén do astillero de Neno. Boas tardes a todas e a todos. Eu chamo Carlos Villarino. Parece que era Antonio. Eu isto de barcos eu traballei sempre na carpintería, porque o meu abuelo, o meu pai, todos estudaron no taller de carpintería. Eu podo dicir que nací nunha arcilladora, ou debaixo da arcilladora de unha serra, pero bueno. No ano 59 vin casado para Foz. No 69, cando era o boom este dos barcos que se perdían, andaban buscando xente, e entonces Jesús Néfega foi ali a celeiro e falou con nosotros, e veu mi irmão, e Nide, e eu vim ao mes seguinte. Isto era, eu empecé un 6 de noviembre do 69. Non sabía o que era un tolete, nin o que era un estrobo, non sabía nada de nada. Bueno, cheguei para ali, primeiro traballo, estabase facendo un barco para Urela. Agora non recordo se era o Maribí ou Mariluz ou algo así, era un que chamaban un pintor, era portugués. E o primeiro traballo que me mandou era facer un mamparo, un tabique nos barcos, con tabla machambrada, con tarima. Entón, a primeira peza que puxena como cadrou. Entón, estaba de encargado Eliseo Vega. E veo estar ali, e dixo-me, iso non se fai así. Non se parece mal, pero eu non sei, desto non entendo falar. Igual se pode unha grade, que é unha grade, que é unha ventana, que é unha porta, ou sea de carpintería, o que queres, pero... E dixo, bueno, colles un nivel, e isto que vai a prumo. Bueno, así empecé, despois do 69, hasta tempo andando, eu sei que botei 30 anos ali, por así. E despois xa eu sabía fazer algo, despois jubilouse Eliseo, e quedei eu medio encargado ali. E igual se facía, éramos traballando a veces había 14, outras veces había 17, outras... O traballo era pesado, porque facendo un barco pouco bonito, e cerrando nas cuadernas, pois, había todo ao redor dos tablós, había homens agarrando, porque pesaba. E despois o malo era a cuaderna cando había que baixar para baixo para dormir na requilla, que facíamos falta todos e algo máis. Este Suso era un inventor, xa dun coche vello de Ramón de Canel, puxo unha pluma, e entón xa erguíamos as cuadernas, as rolábamos na quilla co invento ese. Depois, máis adiante, veo unha grúa destas de obra. Pero ao empezar ali, este taller, eu non máis con a Pedro, pero ali empezábamos a ir buscar os do taller, íbamos a empezar a buscar o eucalipto ao monte. Traíamoslo para o astillero, ou xarro maseu, viñamos na camioneta, e despois cerrábase na serra. Houve veces que iba un defazouro que lle chamaban Indalecio de Cunicha,
e serraban a quilla nos cabaletes, e un serraba de riba e outro de baixo. O de baixo caía sempre un segundo. E depois xa serrábase cunha motoserra, un mogulló que tiña un 80 ou un 90 de espada. E tamén serrábamos de riba e de baixo. Eu tamén me tocaba serrar de riba. José María Palacios, un de Vila Xoane, que agora faleceu, estaba de baixo o home. Bueno. E así como sindo hasta que despois ardeu o tallar. Dice Santiago que empezaran cando se foran da fonte. Houve unha época que ardeu o taller e despois volveuse a recompoñer e aí está. Despois, andando o tempo, pois eu xa non sei a fecha que eu penso, son malo de acordarme nisso. Entonces facíamos barcos para onde menos se fixeron é para Foz. E mira que tiña amistade, pero bueno, cada un vai á misa onde ten devoción. E levamos feitas moitas para Santander para apañar na Volga. Iban a Volga, unha empresa aí de Santander, levanse feito, pois, pero todas xuntas, acabaron unha e outra, e fixeronse barcos para Santander tamén, para 50 sitios, para Cariño, para Burela, para... Eu dicía, pelo menos, en barcos, en lanchas, e que se fixeron para aquí. Lanchas pequenas, se fixeron. E despois, isto deu ser por 86 ou así. Debeu ser cando casou. Entonces houve un que ofrecérame traballar para ali, a ver se quería un amigo que tiña eu ali. E entonces, como pagaban algo máis, pois un pasante prián, onde me jubilei, e así vai a cousa, a miña vida no astillero. Vai falar Ramón Cadrado, presidente de Foz, empezou porque empezou con Santiago, logo creo que estuvo ali tamén cos Morelos, con Beltrán, e logo tamén tuvo un asteleiro propio, non? Ali en Malates. Tú falaros, Ramón. Buenas tardes a todos e a todas. Empecé a traballar no ano 65. Empecé con Abel Beltrán, pero xa se dedicaba a carpintería, non se dedicaba aos astilleros. A continuación, pasaron no ano 70, fun traballar cos astilleros, para xunto de Santiago da Puebla. Aí botei hasta o 72 que marchei para o servicio. E ao volver de servicio, volví outra vez a carregar os astilleros outra vez, xunto de César Beltrán. César Beltrán, na construcción sempre de barcos, hasta que se cerrou o astillero de César. E sempre traballando, e para mí o traballo de astillero era a cousa máis bruta que había. Para mí era a cousa máis bruta que había, que como aquilo non había outra historia. Ali se chovía, había que dar a auga, se cantaba o sol, había que dar os outros. E había que andar por madeiras. E así foi todo logo o sistema. Despois, claro, tempo adiante, ao cerrar César Beltrán, e un socio meu, que non está hoxe aquí acompañándonos, pois dedicamos a fazer, pero embarcacións xa pequenas, deportivas, que os barcos grandes xa empezaron a desaparecer, e entón nosotros empezamos a dedicarnos a eso, a fazer embarcacións de recreo, e durante uns anos. Pero a combinación xa parouse tamén eso, empezou a vir a fibra, empezaron a abrir outros materiales, e nosotros empezamos na carpintería de obra. E así foi toda a vida logo, traballando sempre en carpintería. O máis duro para mí foron os astilleros. Eso foi o que a miña vida logo, eso é o que tuve que...
hai vos falar agora Alfonso García, que tamén traballou durante moitos anos nos astilleros de Nécega, agora sigue ligado en certa medida, máis menos medida, non? A carpintería de Ribeira, ten unha empresa que se chama Termafe, e fixemos con ele, non? Boas tardes a todos. Antes de nada, queria dizer aquí a Carlos que soy de outra xente, cando ele iba ao monte. Bueno, eu empecé con Jesús Juan María no ano 75, de que le estábamos a fazer un barco aquí para Foz, que era o sempre Jesús Dolores. Entón, desde aquel hasta no ano 96, bueno, estábamos acabando de terminar o Nuevo Pajarito. Eu recordo a Valencia que presente, cando era moi pequeno, xogábamos daquela ainda os dous, cando eu tinha que traballar, pues, máis ou menos xogaba con ele. Bueno, pero eses anos, eses 20 anos que pasei con Juan María, para mí foron, a que dicía Carraro, moi duros, porque o traballo era moi duro, pero moi bonito, ainda hoxe plantarme, antes de chegar aos temas. Me preguntei aquí a ser o señor Santiago, se él volvería a nacer, volvería a pasar por o mismo. E ele, igual que a mí, pensamos o mismo. Sin dudar, baixo ningún momento dudaríamos, volveríamos ao mismo. Porque este traballo de carpintería de Ribeira é moi bonito, porque cada día era un día distinto. Non cada día repetíamos aquí unha cousa, unha cuaderna, outra cuaderna. Sí. Pero cada cuaderna era distinta unha da outra. Parecían un costado do barco, o outro barco era distinto, suave. Non quer dicir que cada día repetíamos o mismo. É cada día unha historia distinta. Despois, duro, como dicía aquí un compañero Cadrao, moi duro. Recordo o señor Suso, de inverno, vir con millo fervido e darnos para calentar os corpos, que falta nos facía estar ribollados. Entón, claro, isto foi ser, os tempos foron evolucionando, agora mesmo non existe xa pedidos da construcción naval. Eu, por suerte, tiño o poder de seguir aquí un pouco vertido. Na Mariña nos quedan como 9 ou 10 barcos. Entón, son encargado, eu máis o meu socio, está aquí na esquina, de reparado. É claro, é duro ver como este é o traballo de moita xente, de toda esta xente que está aquí, como o señor Santiago, que hoxe día un barco en Ribadeo, que fai 56 anos que iba a construir. Eu puño poder repararlo. Para mí é un orgullo moi grande, gracias ao señor Santiago. Despois, estamos metidos ahora mismo eu máis a empresa que logo regento, que é a construcción naval. Non é o mismo que a construcción de carpintería de Ribeira, son mundos moi distintos. Un carpinteiro de Ribeira vale perfectamente para ser un carpinteiro naval. Ora, un carpinteiro naval non vale para ser carpinteiro de Ribeira. Iso é moi claro, porque hoxe en día dáse a un carpinteiro destes unha tabla, unha fresquía que o faiga, non sabe facer. Nosotros, sí, temos a suerte de facer. Eu tinha suerte que o señor Suso Juan María me enseñou. E como compañeiro aquí, Carlos, cando eu cheguei a ese astillero no ano 75, ele era o encargado. Recordo que o primer día era un lunes, e me ajudou a ele a conocer a xente. E o martes, eu máis fomos buscar eucaliptos que eran para unhas quillas aquí a Ermida, a buscarlos, e eu a pelarlos. E ele ali metido entre un camión, que mal recordo, era un Ford Canadá da Segunda Guerra Mundial, exactamente. Sí, é verdad que está, se pode decir mal ou non. Fóramos cargar, e ele mandou venir a pelarnos, chegáramos de noite. E despois hai que decir que o traballo era moi duro, pero sí, señor, moi bonito. Unha lástima que se perdeu, sí, foi se perdendo por motivos de non hai pedidos. A solución para a Mariña Burguesa non se pide. Que vos entendian, nas rías baixas, sónense facer algunhas lanchas. Eu, como lle digo, eu máis a miña empresa, o meu socio, pois vamos aquí por Cariño, Cedeira, reparando esas 4 ou 5 que nos quedan, as terrazas que quedan, como aquí os Dolores, a Gabeira, a Costa de Lugo, e aquí estas poucas que quedan, e vamos aguantándolas, facendo as cavernas, ampliando as tablas e cobertas. Pero bueno, é un pouco que xa nos queda, e como isto que matarase, pero como que dicía mucho a vida, a construcción de Ribeira daqui en Foz. Ojalá algún día, daqui en Salme, e faga algún tipo de pedido para poder seguir facendo estes traballos. Non teño máis nada que dicir. Dar gracias a este grupo de xente, de compañeros, por haberme enseñado un pouco que sei da carpintería de Ribeira. Dar gracias a familia García por poder enseñarme que sei, o señor pai, que para descanse, o seu fillo, Juan, que está ali, por aqueles xogos que facíamos cada uns pequenos, e a oportunidade de haber aprendido con ele e con a súa familia o que eu sei. Gracias a todos.
primeira quenda, pero a chegada na grabadora, que aquí menos. Bueno, nada, acabamos esta primeira quenda con Juan Nécega, rodeiro descendente, non, desa saga de xente vinculada á carpintería de Ribeira, como foron os de Juan María, e que, bueno, que por miña sorpresa, e iso que conoce que fai 45 anos, pois, cando falei con él, non, para contar aquí nesta palestra, pois, me dixo que él tamén traballaba. Entón, vai nos contar aquí tamén a súa experiencia no tema. Que pasa? Sou o único que traballei? No. Bueno, pois afortunado, desgraciadamente, a miña vida está vinculada a este ámbito polo vínculo familiar, evidentemente. Vivías todas as situacións que había, con xente que iba, que viña, que había traballo, que non había, que había que derivar a facer outra cousa, que a ver se iban un barco con unha vela, todas estas cousas, bueno, son unha familia que viña que comer e todo iso, pero con toda esta xente que está aquí, que non podo máis que admirar, por supuesto, é que, como dice Alfonso, que a quen máis cercano me toca en edad, non? Pois eso, eu desde moi pícaro pasaba os graus dando por saco, no? Chegaba ao taller, estaba con Alfonso, que me enseñaba isto ou outro, Carlos que me decía que lle tiraba un taco ao chanchego, bueno, moi ben, non? Está todo moi vinculado a eso, pero o que teño que incidir en sobre todo do que eu conozco deste ratificar en eso que les comentan da dureza deste traballo. O que estas personas fixeron ao longo do tempo non ten precio. O sea, nosotros podemos salir pola calle e ver todo o monte que estamos vendo e tal, e non sei que. Esta xente capaz de, a partir de aí, construir, facer algo. E esa é a satisfacción, eu penso, que lles genera esta profesión, despois de unha amargura de moitos meses de un traballo realmente duro e realmente ingrato. Alfonso falaba de unha frasquía, probablemente non conocedes ese término, unha frasquía, corregídeme, pero bueno, normalmente é unha plantilla que se fai cando vas a facer un pecho, non? As tablas vanse poñendo, non? Así, e ao final sempre queda un hueco, o último furado que queda do barco para facer no que é o casco para balancear. Nas tablas a popa dos barcos, que é a parte de atrás, pechan en redondo, non? Esas tablas non chamas a Muebles Hermida ou a Ikea para que as doblen, nin venen así. Esa tabla, ese hueco, ese pequeno hueco, necesitas horas de traballo, de marcas en unha plantilla que despois levas a unha tabla que pode ser como a isto de grande e que se ten que quedar así, nas que os cantos tenen un desnivel, un cartabón, e que resulta que estás pechando e estás acabando de poñela. Son 2 metros de largo de tabla, por exemplo, como podía ser un 50. E levan 3 horas traballando nesa tabla. E o último pecho é así. E aquí rompe. Ao final, porque non consigues, non doblou, non coceu ben, porque a madeira tiña un nudo, porque non era mal. Un día de botadura, era un día moi feliz, pero eu recordo a varios dos presentes nesta mesa, vosotros sabedes o que é o tempo aquí, o nordeste, todo é o mal tempo, e estar coas rodillas na auga, coas pernas metidas na auga, os pés mollados todo o día era un hábito. Pero un día de botadura, que era un día feliz, estaba hasta arriba. Un día de traballo normal fora, banceando por debaixo pegados á quilla ou carenando, que é o que se pon entre o medio das tablas, a carena que se chama, que é meter fío no medio das tablas para que o barco non se, ese fío cando en contacto coa auga hinchase, métese nas madeiras e impide que fai o barco estanco. Non hai máquinas tecnológicas que puderan mellorar ese traballo, non había ninguna maneira, nin hai.
nin hai. Por eso que a sapiencia, o saber facer, a paciencia, a sorte, e sobre todo o traballo duro, pois é ao final esa gran recompensa. Como vos decía, un día de botadura e a carnicería, coller sebo era a miña especialidade cando era pequeno, traíamos sebo e amigos, cocíamos o sebo ali e eu daballe a chisma, era o que me deixaban, eran as miñas atribucións de pícaro, non? Eso se botaba encima de unhas anguilas de madeira, que eran uns tablos de madeira rectos, e despois toda era a base de cuñas, gatos e martelazos, pero hasta aquí de agua. Pero non habría frío, e todo o mundo era unha festa de todos. Ese día era un día de satisfacción de todos, porque é unha cousa que non chegou a traballar no seu medio, simplemente estaba ali, estuvemos facendo nel, se traballou, se levantou, e de repente ten que flotar e ten que funcionar. E ese día era o día das... eu sí que recordo esas caras de satisfacción e esas caras de sosiego da xente a hora de ver como esa obra que partira dun bosque desos que estamos falando se convertía no que para min é unha obra maestra e que bueno, que gracias a esta xente pois podemos admirar por aí adiante. Solamente recordo de as características, a ver, por exemplo, de detalles, e xa termino, cada constructor tiña unhas características. A xente do mar sabía este barco de Pedro, este barco de Santiago, este barco de Suso. Eu recordo un día xogando, era moi pequeno, con unha cuña. Eu estaba con unha cuña que se utilizaban para todo, con lo cual habías no suelo tiradas. Eu estaba a beira do mar con unha cuña así nas vías, e chegou o meu pai, eu estaba tirando a cuña así, e tireina como a tiraba ao mar, pois tiraba de punta, para mí que flotar era de punta, non? E dicíame meu pai, que faz? E dice, non, arranca, e dice, e dice, tira ao revés. Mandoume a tirar ao revés, onde golpearíamos, na punta non, e efectivamente a cuña iba hacia adiante. É dicir, o importante non é como entra a auga, sino como sale, e con isto simplemente quero un detalle de como probablemente eles construían. Eu recordo ao meu pai e a meu irmão igual. En canto chegaba o proxecto do barco, miraban eslora, manga e apuntar, e o proxecto ali. Dibuixaban o barco de novo e facíano á súa maneira. Probablemente todos fixese de lo mismo. Marcache de las líneas de auga, plan B, efectivamente, pero non sobre as directrices do proxecto. Só non facía o teu pai e o teu avó. Bueno, eu recordo este Santiago porque era chegar, isto que é o proxecto, canto, mire, así, pum, línea de papel milimétrico dese e veña a pintar. E sí que recordo eso, que a meu pai, acordome precisamente que o que máis lle gustaba era ver como botaban a auga aos seus barcos. Sempre iba para a popa despois e gustaballe que non deixaran trasero, que non deixaran pola popa o mar moi revolto, que quedara simplemente o movimento de hélice e despois eso. Precisamente gustabanlle dous barcos que gracias a Dios están aquí en Foz e están para verlos. Un deles sigue navegando, o Jesús Dolores, que está aí o propietario, e o Joaquincito, que é un barco que está posto encima da playa, que era un barco moi bonito e que navegaba moi ben. Vale, simplemente nada máis. Entramos na segunda quenda, non? En todo caso, antes de abrir a posibilidade e favorecer efectivamente que se dé ese debate, non? Que era o que pretendíamos decirvos, que tendes ali na saída unhas publicacións da Pomba do Arco, algunhas deles incluso recollen fotos, non? De embarcacións, non? Realizadas na nosa vila. Entón, se queredes pasar por ali, pois podedes collelo. A maiores tamén vos convidamos a que pasedes por ali, e aqueles que non teñades o cartel das xornadas e que querades levalo, digo polo interés que poida ter a foto, non? Que sirve de base, pois co collades.
Dito isto, abrimos un primeiro turno de debate e o que irá falar, pois, que erga a man. E, mentras non ergue ninguén a man, pois damos o micro a Santiago para que acabe parte bueno, pois entón se acabas en 3 días casi que non. Pero en todo caso non sei, supoño que quedarían moitas preguntas, animaríamos, non? E creo que sería interesante, non? Bueno, se non hai ninguna pregunta, pois non sei, supoño que a vos tamén se vos quedaría alguna cousa no tinteiro. A ver, Toñito. Sí. Eu non quero facer preguntas. Eu o que quero decir é que me parece que carpinteiro de Ribeira non é a palabra que hai que utilizar. Todos estes señores, empezando polo patriarca e os seus alumnos, tiñan que ser artistas de Ribeira. Porque eso é... Porque a mí eso non me podes dicir porque son un enamorado do oficio, entonces dirás, díselo tú porque che gustou a ti ou... Pero a carpintería de Ribeira é un oficio moi complicado. Non hai barista no mundo, o mellor do mundo, que poida facer un bote, que gasta un monte de madeira e non o facía. Juan empezou a falar, era unha verdade. Un barco tiña que facer os proxectos que facía un ingeniero naval, pero despois quen facía o barco? Suso, Santiago, calquera dos que está aí. E cada barco era... Pero os ingenieros navales aconsellándose con nosotros. A facer un barco pesquero que non sabía. Por iso digo que sois somos artistas. Tínhamos que mandar nosotros o plano e despois facer eles os cálculos. Pero o plano mandábamos, xa non lo dicían, mandas como que ves tú. Porque os barcos, cada un tiña o seu sitio. Sí. Os meus eran distintos aos de David. Os de David eran distintos aos de David. Eu conocía os meus nada máis que por un cachiño así que lle vira. Os detrás do outro barco lle así un gacho, a que fixo o meu. Acercábamos, efectivamente. Pero eu iba precisamente a ese plan que terminei cando fun para Avilés que me viñeron buscar aquí para ir a dirigir a obra de Eudico para a Sinesa. Pois... a mí foi moi ben. Pero o meu pai era moi para a mina. Pero que pensaba meio que nada. Eu deronme a oportunidade de facer a carpintaría de 10.000 viviendas. Eu xeralles uns barracóns para comedoras e cociña, para dormir. Entón, esa compañía contratou esas casas para a Ansidesa, para obreiros da Ansidesa. E a mí ofreceume facer a carpintería para eso que puxera un torneo ampliado, como dixo o Vicerreta, que nos juegos das ratas. E vin a voz falar cos que tuvera aquí comigo na Casa das Baratas, a ver se viñan comigo para lá. E viñan todos. Pero cheguei alá e veo o meu hermano da amiga e foi para xunto de mí. E eu se digo, ir para ali era como ir para a mina. Cando despertaba, sabía que ir para ali e aquilo me mataba, porque era que fazer os quebrados. Eu, iso que nada máis que dirigía. Pero non vía arte, non vía traballo, non vía nada. Nada máis que colocar tableiros a plomo e encherlos de hormigón. Entonces, deixei o meu hermano no meu puesto e eu vime para aquí, para establecerme. Establecime, pero non podía facer un astillar, porque tiña que ter un barco para facer a xente, para axudar. Entonces empecé, por de todo, do que empezara na miña profesión, de balista, para casa, para portas, ventanas, muebles, e coincideu
que foi cando entregaran as casas baratas aos inquilinos, aos que comprados. E había moito traballo para aí, porque as casas onde vivían non podían ter nada que non escollía. E todo, fixete, tuveron que facer todo de novo. Eu traballaba noite e día. Pero eu facía un armario e había que leválo entre 4 ou 5. Traíamos de viveiro, feitos en serie, e traían 4 ou 5 un home. Entonces eu non ganaba nada. Chegaba o inverno, miraba para as vigas, acabárase o material, acabábase os cartos, acabábase menos. Entonces empezaron a vir botes, hasta que veo unha motora para traer. Se ia empezala, veo unha para Figueras. Esa, empecé a facer embarcacións, palastas, pañanas, e por aí, pero todo tipo. Encargaba o meu de todo, de montar de su motor, bueno, todos montaban Martínez, pero o que non era de Martínez, todos desmontaba, eu entregaba a lancha inteira. Hasta que veo unha parregadera que non me comía no taller onde estaba eu, non tiña o taller, non me comía. E tuve que buscar un sitio, encontrei-no, e fui na facelería. A partir de aí, a miña vida foi un cielo, porque tuve sempre moito traballo. Fui feliz, nunca cheguei cansado á casa, pero así todo, antes de establecerme, ainda foi un asunto do señor Juan, que non me animaba, que non, pues que non se gana nada con isto, acabas o barco e acabas os cartos. Eu vou probar, foi volver a dos gracias. Pero a carpintería de Ribeira, se teño que falar algo dela, o señor Juan era un genio, pero non era na carpintería, era na mecánica. Fixo andar a un coche, un forito que tiña de un foroito, coa mitad, coa 50% de gasolina. E eu dicía, que por que non patentaba eso, ou por que non o patentara? Dices, eso pero calquera. E eu entre son 4 noites, por a carretera nova para arriba, puxando nel, fixo. Arruinou a moitos que tiñan coches, porque achicaba o chiclé, porque costara menos gasolina, tal, pero queimaba os motores, ali non vidas nada. Chegaba o coche ese ao garaxe, enchíase de xente a mirar o motor, a ver que era o que tiña, nada que se acaba nada. E deixou-nos, no 30 a pico, pero bueno, eso ainda non estaba eu, falando do coche. Que foi cando tuvo o coche, que o requisou o gobernador para que levara peixe para Lugo, coas cantinas. E despois deixou-no o cuñado, a Leonardo, o coche. E ele empezou a facer solos de socos. E fixo un contrato para Gijón e fixo a maquinaria para facelos. No taller non podía entrar nadie, porque volaba. O vento que botaban as máquinas aquelas, e suxera eu tamén. E despois os excedentes vendía os por aquí, pero mandaba as modelas, eu non Sofía, un barco dese, mandaba as horas para... Tiña un taller de bicicletas, que deixou a Conchiña despois de... Maruja tamén, parece que traballar ali tamén Maruja, non? Non escucho. Quero dicir que o oficio de carpinteiro de Ribeira é un oficio que non é oficio, que tú dices, eso é ser un artista. É de moita responsabilidade. Por culpa dunha punta mal clavada, pode morrer 16 homens que van á bola do barco. Se já nunha vía d'água, vai a pique. Ten que ser todo perfecto. Non se emplea unha escuadra para nada. Non se fai un traballo seguido 2 días, do mismo traballo. Todo é diferente. Non hai unha escuadra para nada, nada máis que a falsa escuadra. É plomada para colocar a primeira cuaderna. E despois por aquelas vas desvalgando, vas metendo as puntas. Número
o sea, nombre de pezas de quilla, sobre quilla, roda de proa, codastes, macizos, zapatas. Todo eso é música para a xente. Este home estuvo explicando o que lle pasou a ele cando chegou ali, que non conocía nada. Ni sabía o que era unha quilla, ni unha sobrequilla, ni nada. Unha sobrequilla pesaba 7.000 kilos. Eu tiña a 5 metros de altura o barco, onde facía o barco, que era nunha fábrica cardeira. A 5 metros porque había un muro de 3 metros. E despois ele estaba nos calzos. E despois tiña que entrar a quilla, entre o codaste, estaban unhas cuadernas que deixaba sin puñer para meter por outras cuadernas e o codaste, a sobrequilla, que pesaba 7.000 kilos. E non había unha grúa, non había nada, e na mañá puñíamos. Por como a cabecida, que non dormía de noite. Eu vi os meus traballos, que iba para a casa pensando como iba a facer aquilo para... Claro, todo a mano. Como empezarei aquilo, como lo rematarei. E teño visto en sueños a idea. Sonar con unha idea que se meteu na cadeira, chegaba e poñíamos a contrario. Cando fuches para a casa dele, estabas preocupado por fazer isto, e non sabes, tu para aquí, tu para ali, tu para ali, e soñando, vim ao traballo deles, porque eu vivia para isso. Xa vos digo, o traballo da carpintaría de Ribeira é moi responsable. Un home, un maestro de carpintaría de Ribeira, un maestro, ten que ser un home responsable, un home serio. Porque senón non é maestro ni facer a barco, facer a un ou dous, non vamos a dous. E despois iso que vos digo, non hai un mellor ebanista do mundo fai un bote, e un carpinteiro de Ribeira fai unha ventana, fai un armario, fai unha cama, fai todo. Non irá tan fino, tan máis repasadito. Pero así, na cama, na porta, na ventana, de todo iso. Pero o carpinteiro de Ribeira... Santiago, vamos parar porque hai dúas preguntas. E logo estabas... O meu é porque Santiago dicía fai un cachiño que os ingenieros firmaban os proxectos e tal, que les daban a idea e tal, pero Juan aí vai nos saber. Eu estuve con Juan Fernández que se cerrou, e sempre me contaba que lle encantaba ir a foto, porque non traía proxectos nin viña a facer proxectos. Viña a cenar ao lado, previamente había firmado os proxectos que facía Suso de Juan María. E o que facía era firmalos. Non sei se Juan o sabía ou non, pero digo eu que estaba sempre moi orgulloso. Non que se echamos ahora para facer, eu non sabemos para toda a familia non é capaz. Se echamos un día para vir a cenar, vai pensar que vai vir firmar outro proxecto. Teresa. Eu queria preguntar a Santiago da Puebla se ten un registro dos barcos que fixo, cantos barcos fixo, se ten anotados en que anos se fixeron, se ten un registro dos barcos que fixo. 35 de motor. Despois, se deremos, outros 35, 40 ou 50. A ver, hai dúas preguntas máis. Antón, eu queria preguntar, aparte do eucalipto, que materiais se utilizaban aparte do eucalipto? Materiales que se empleaban para as cuadernas. Non, que tipo de madeira? O eucalipto é Carballo. de carballo, pino... Para digo, o
eucalipto para a quilla, para a sobrequilla, para as cuerdas, dormiantes e todo iso era eucalipto. As cuadernas de roble. O banzo de pino, hasta que veu as madeiras de cola, que empezamos a usar de cola, a pilotea e de orejo. O punto atrás. E non que pesaba a copa ferro. Tido o roso para as cobertas tamén, eu non peleei nunca. Despois, desde que deixei o pino do país para as cobertas, só empecé a meter o todo regular. Poncho, eu teño unha curiosidade, xa é tempo. Agora que falaste de Astilla, que está tanto, depois, de Juan María, unha curiosidade, como baixaban, porque eu sempre estaba, que moitas veces ali na Ponte de Fora, como se baixaba toda a madeira, pero sobre todo as quillas. E as terraplenes, por aquel terraplenes, porque era un terraplenes. Había que botar no muelle e viñan de remolque despois para Galicia. E as viñas tamén. Despois levábamos nun bote hasta a... E as de David tamén. E as de David tamén, claro. Xa, pero eso non polo mar. Que eran de... Últimamente eran de 35, 26 metros as quillas. O barco que fixo últimamente serán de 26 metros de quilla. Toda a madeira facía así, non? No monte. Todo o porto, como hai, aí era del bote todo para tallar de Juan María. Sí. Todo viña bote, era toda a madeira. Iban de remolque para ali. Non se tiraban por aquel terrapén que había. Non, ali as de roble tiraban os camións na carretera, e naquele carreiro tiraban os por ali abaixo. Por o terrapén aquel, non? Aquele terrapén. Porque o pisón non nos deixaba pasar por... Porque a água chegaba ao taller. Cando subía a marea non podíamos traballar por debaixo do barco. Non sei, xa, non é un acordo. E cando había mareas vivas, anajábase o taller. Eso acordo. Todo era unha miseria. Que non tinha claro era por onde viña a madeira. O demais sí, porque le botaba ali miles de veces. Abaixo. Pois sempre, cando viñan do monte, no camión, primeiro viñan en dous, as quillas e isso. Depois viñan un porque estaban eles máis preparados, os que nos traballaban no monte. Xa tiñan dúas diferenciales todos os camións. Tumboume un a min aí da iglesia para cá de San Martiño, onde está o dipulata, Vilela, sí. un que está casado ali no... antes de chegar á iglesia, na parte de baixo. Andando a curva, tumbou o coche, e quedou o coche colgado, a quilla apoiada lá nun terraplén e outra aquí, a xente que viña dentro dice, eu non teño moito sangre por mí, colledeme daqui, sacademe daqui, e era o aceito do motor. Bueno, non sei se hai alguma pregunta máis. Se non hai ninguna pregunta máis, damos outra vez as grazas a todos, a Alfonso, a A mí non vai quedarme nada porque son moi feliz aquí explicando. Para a xornada do ano que ven, que vamos a seguir facendo moita praza.